A conselleira do Medio Rural, María José Gómez, visitaba esta mañá a Oficina Rural de Ribadavia, unha das 17 que forman parte da rede de puntos de información postos en marcha polo Goberno galego para asesorar os damnificados polos incendios forestais. Tamén estivo na Mancomunidade do Ribeiro, en unha fábrica onde se elaboran produtos a partir da castaña nos ríos. Acabamos de poñer en riba da mesa unhas axudas para que cheguen a todos os afectados. En concreto, co tema da castaña, pagarase a 1,22 esa perda de produción dos outros afectados polos incendios, pero tamén se pagarán todos aqueles outos que se plantasen a partir do 1 de 1 de 2020 terán axudas de ata 100.000 euros para volver a plantalos. E, ademais, en canto ao mel, puxemos a disposición axudas para a alimentación desas colmeas afectadas, axudas que van tamén ata os 15.000 euros para a alimentación deses colmeas que tamén as que se viran danadas ou queimadas terán esa axuda igual co resto das explotacións agrogandeiras e, ademais, estamos estudando dende a Dirección Xeral da PAC como minimizar os efectos destes lumes nas axudas que percibían agricultores e gandeiros. A conselleira lembrou que as axudas habilitadas pola Xunta conforman un amplo paquete transversal con todos os departamentos do Goberno autonómico implicados. Convocáronse o pasado sábado e xa se poden solicitar desde este mesmo luns. Sobre as achegas habilitadas por Medio Rural, destacou que son ata 8 liñas de axudas que cubrirán o 100% do investimento e que, en algúns casos, poden chegar aos 200.000 euros por persoa.